Os que me odian van dicindo: Tonia, di a verdade. Tonia, ti saltas ao saber que vas aos Xogos Olímpicos. A verdade non existe. Cada un ten a súa verdade. Era a mellor patinadora artística do mundo, nun momento dado. Iso é patinar como é debido, Cona. Non digas pecados diante das Non dixen nenas. pecados, perdeira do carallo. Quen é ese? Xa fodestes. Temos que ver unha familia americana íntegra. Eu non teño unha familia americana íntegra. Patinaches igual que un marimacho. Deume vergonza. Toda a miña vida me dixeron que nunca valería para nada. En fin, quizais sí que vaya. Como consigo unha puntuación xusta? Tamén xulgamos a presentación. Chúpame a pirola. Coñezo un tipo. Non debería dicir nin como se chama. Derrick. A prensa quería que eu fose un monte de merda. Nunca fixen tal. Que hostias está pasando? Somos do FBI. Saben algo. Que nos pode dicir de Tonya Harding? Non coñezo a Tonya Harding. Non é o seu escolta. Cando era unha nena, queríasme. Fixen de ti unha campioa, sabendo que me odiarías. Así se sacrifica a unha nai. Maldixeches. Este país. Queren alguén a quen amar. Pero queren alguén a quen odiar. Veña, por favor. Que merda de persoa lle machuca o xeonllo a unha amiga? Quen lle fai iso a unha amiga? Para xa.